Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Busca un espazo e imos aló. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Como a sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos? Moi ben, con frío. Con frío, xa sei. E vos na casa, con frío tamén? Pois imos entrar en calor rápido, vale? Anxo díxonos que facía puenting. O que? Puenting o Anxo? A mí teñemos que ensinar, pero senón non o creo. Porque fala moito, pero... Será porque se tira do río no brao, como os nenos ou algo así. Eu pensaba que me iban creer e non me creeron para nada. Pero nadie, ninguna. Neca. Ale! Oi, vir, alo vai. Terra pasta todo. Ale, ora queda así, toin, hasta que vayan por él, claro. Ai, pobre Anxo. Imos alá con mobilidade articular. Imos dun lado a outro, movimentos suaves. Hoxe imos a facer a mobilidade un pouquiño máis rápido porque temos unha sesión moi chula, vale? Para entrar en calor. Imos arriba e abaixo. Agora vos explico. Moi chula significa moi Moi dura. chula significa que ímonos a activar rápido. Imos a quitar o frío do corpo moi rápido. Ombreiros. Moi chula para entrar en calor. Imos entrar en calor. Mira, Medo. Medo me dá, a min tamén. a sesión de hoxe é de forza e de cardio, vale? Cambiamos. Sona Polo a tanto, maneira... imos a elevar a temperatura do corpo dunha forma... Rápida. Bastante rápida. Home, xa sabía eu. Hoxe suamos. Bueno, comentaronme aí, vamos á cintura, que hai aquí un valiente que fai puenting, non? Ai, sí, a mí encántame tirarme de pontes. Si pudera, tirábame todos os días. Con corda. Pero con cambio... Que sepas que eso é algo que me gustaría facer, pero dame moito respeto e medo. Non sei se me atrevería a facelo. Sí, unha vez estás ali xa... Sí, unha vez que te empuxan xa, xa está. Ves que nadie morre e tal. Xuntamos pernas, é que o medo é o da corda, digo che verdade. O sea, a mí dame medo A pensar que a corda. corda pode ser aí... Eso Que rompa. romper. É un mito que che dá un tirón, eso todo. Nada. O sea, Non podo, non podo tirar. recomenda yo a xente que lo está vendo, non? Ah, sí, a calquera. Moi ben. Pois eu non A chego ben, calquera. xiño. A Pois, calquera. mira, imos a facer unha cousa. Todas aquelas persoas que se animen a facelo, que o suban ás redes sociais e que nos etiqueten. Vale, e así o vemos. É que me mencionen, Pulsos Pulido. no techo. Dende onde te tirache? Adentro, En Alicante, en Barcelona desde unha presa... cambiamos de Onde pé. máis me tirei, xa non sei. Ai, mamá, En nunha Valencia presa. tamén. A mí que me dá dentro. vertixe, Por si- só de escoitarche xa me dá vertixe. É que por se acaso había... non sei. Moi ben. E imos ahora pasar rápido o quecemento, 3 exercicios, 30 segundiños e despois explico a clase, vale? Imos alá, imos aí saltando a comba. Eso é. Cada un como queira, cun pé, dous, movimento aí dos pulsos. Eso é. Ahora entendo por que é así Anxo, Que ahora entendo por que é así, ti. Xa. Dos tiróns. Alguna vez, acorda que Unha sobraban pedra. metros. As fixou demais. Non? Ben, imos alá ahora con boxeo. Tocou algunha vez que a cabeza no chan e así... Sí, queda un unhas pouco. cuantas. Imos aí, xirando o tronco, acompañando o movimento, arriba e cada un como queira, vale? Imos entrando en calor, rapidiño, quitar o frío do corpo nestas datas que xa se vai notando, Xa podía ir marchando. Xa podía ser. Vale, moi ben. E agora imos a facer unha pequena torsión, separamos os pés máis da anchura das cadeiras, imos aí abaixo e cambiamos ao lado e ao outro, vale? Gañando mobilidade na espalda. Eso é. Acompañamos a man ca mirada, cuño hacia atrás. Últimos segundos. Vale, moi ben. Sí, a ver, un pouco tolo sí que estou as cousas como son, porque estas cousas todas encántame. E se tuvera unha ponte grande para tirarme aquí en Ourense,
chimpábame da ponte todos os días. Non sei se chegado o momento me atrevería a saltar. Ou me empuxan, ou non. Cuidado, teño que recoñecer que eu non teño as agallas para facer iso. Morro do medo. Así xa sabemos por cando o pobre dome así. Pero a mí dame medo solo con pensarlo. Moi ben, unha vez que temos xa os halteres de mans, o que imos a facer é o seguinte. Traballamos o bíceps, normalmente estamos a traballar aquí, pero hoxe imos a complicar un pouquiño máis. Imos a traballar aquí, o sea, xa implica xa un traballo, solo esta posición, e imos a flexionar os cóbados, vale? Acercando o halter de man ao ombreiro. Imos a traballar aí uns 30 segundiños e despois descansamos, de acordo? Abrimos brazos, collemos aire e soltamos. Mantemos aí a liña na altura dos ombreiros, sin que non baixen, eso é, estendo e flexiono. As pernas semiflexionadas. 3, 2, 1, vale, relaxamos uns segundiños. Hoxe tiñamos algo de frío cando empezamos, pero seguido corrimos, Sí. É máis, xa non vamos pedir nin calefacción tan siquiera. E agora os burpees, que tanto vos gusta, vale? Entón, o que imos a facer é, traballando na esteira, imos a colocar as mans debaixo dos ombreiros, imos a separar o peito, imos a levar unha perna e outra ao lado da man, se pode ser no mesmo momento, poñémonos de pé e saltamos, brincamos, vale? Que non brincamos, simplemente fago un momento de levar. De acordo, Estrella? De acordo, home, Veña. eu sempre estou de Xa está. acordo. Imos alá. Collo aire e imos arriba. E salto. Ten un exercicio de cardio moi completo, traballamos todo o corpo. E imos alá, cada un ao seu ritmo. Aí as mans debaixo dos ombreiros. Fago como unha flexión. Separo o peito do chan. E pegamos aí un brinco, vale? Levamos os pés ao lado das mans, cun brinco e arriba. 2, 1, e última. Moi ben. Os burpees non sei se haberá alguén que lle teña cariño, pero eu dende logo non. E cando comecei descoordineime, desorienteime, non sabía se para arriba, se para baixo. E bueno, comínme 2, así que todo beneficio. Ora o que imos a facer é patada de glúteo. Entón, nesta posición, ahora, mans separadas a anchura dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras, cas pernas sempre flexionadas, imos ir intercambiando unha e outra, vale? Collo aire, exhalo. E cambio. Eso é. Apretamos glúteo, o elevar, elevo xeonllo ata a altura da cadeira. Eso é. Manteño. Eso. Envío cara adentro. Moi ben. 3, 2, 1. Vale, relaxo uns segundinhos atrás, tempo de descanso, e mentras vos explico que imos a facer o seguinte exercicio que ven sendo o escalador, vale? Colocámonos en posición de táboa e imos a levar os xeonllos, acercalos ás mans, vale? Cada un ao seu ritmo. Imos a prepararnos. Estamos, Estrella? Estamos! Vale, fixadevos, o cu que non este apuntando cara arriba nin a pelve cerca do chan, vale? Colócome, estendo ben as pernas, Noemi estira un poquinho aí, a partir de aí collemos e empezamos a traballar. Imos alá. Eso é. Vixiamos que ese cu non apunte cara arriba, acercando o xeonllo ás mans. Envío cara adentro cada vez que exhalamos. Eso é. Brazos extendidos. Ánimo. 3, 2, 1. Vale. Moi ben, relaxamos atrás uns segundiños. A verdade é que hoxe, non sei, sentín o corpo máis canso, non sei se foi do frío, se foi do día, porque non todos temos o mesmo día. Entonces, hoxe a clase fíxoseme bastante durilla, teño que recoñecelo. E agora imos a facer remo en cuadrupedia, temos que coller o haltere de novo, imos a traballar só cun brazo, vale? Na seguinte ronda, cando volvamos, co outro, de acordo? Ben, collemos o haltere de man, en posición de cuadrupedia, imos a coller co brazo dereito. Collemos aire, exhalo, co cóbado pegado ás costelas, levo cara atrás.
Eso é. Flexiono, estendo, volvo a posición inicial. Preto das costelas ese cóbado, flexionado cara atrás. Espalda recta. Mirado frente. Eso é. 3, 2, 1. Vale, moi ben. A clase foi dura, como día intensa, pero cando quero dicir intensa, di toma. O que vamos a facer é, dende esta posición, acabar de pé, vale? Entón, nesto, despego o peito e bon camiñando cas mans, quedo arriba e despois von a doblar na cintura, coloco as mans e volvo a posición de antes, vale? Enrólome e desenrólome, de acordo? Entón, mans debaixo dos ombreiros, pernas tiradas e imos despegamos o peito e camiñamos cas mans cara atrás, colocámonos de pé e volvemos doblando da cintura e imos alá, abaixo e arriba, cada un ao seu ritmo, camiño cas mans, as pernas quietas, eso é. Acabamos no chan e volvemos cara arriba. Perfecto. Como vamos, Estreliña? Vamos ben? Eu vou sempre ben, eu quero facelo ben, despois... Vale, intenta Sí, o sí. baixar dende a cintura, vale? Non flexionando as pernas, dende a cintura. Doblo dende a cintura, deixo as mans e bon aí. Volvemos, últimos segundiños. Moi ben, quedamos abaixo, descansamos uns segundiños. En canto comezamos a clase xa entramos en calor, porque que si burpee, que si enrolo, desenrolo, escalador e todas esas cosas que lle encantan e ala fomos. Ímonos a colocar en posición de xeonllos. Estrella, colle para este exercicio a pica, vale? Explico o que imos a facer. Nesta posición non nos vamos a poñer de pé en ningún momento. O que vamos a facer é pé esquerdo, pé dereito. Agachamento e volvo. Xeonllo esquerdo e xeonllo dereito. Imos intercambiando esta posición e esta, vale? Estrella, o que se vai facer é axudar dun pau. Se tedes na casa, facemos con a axuda do pau, de acordo? De acordo. Comezamos cos xeonllos no chan. Imos a traballar ben o tren inferior, o core, collemos aire e imos pé esquerdo e dereito. Aí, sin parar. Eso é. Vamos alá. Cuño hacia atrás sempre, vale? Que non... Os xeonllos non poden pasar a punta dos pés, eh? Se me miro para baixo, teño que ver a punta dos pés sempre. Eso é. Ánimo. Dale. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. Moi ben. Descansamos e ahora o que imos a facer é volver ao exercicio inicial, vale? Cos halteres de man, vos acordades? Facemos este exercicio. Sí, e despois de estar na morte, tocaba un pouco máis. Efectivamente, pois o entrenador dixo, querías caldo? Pois toma 2 tazas. Colocamos na posición inicial e imos alá. Envío cara adentro. Cada vez que flexionamos cóbado. Traballo de bíceps, tamén de ombreiros. Acercando os halteres de man ás orellas. Envío cara adentro, pernas semiflexionadas. 3, 2, 1. Vale. Imos aos burpees. Rápido, deixamos isto no chan. Descansamos 5 segundiños. Collemos aire, despego o peito. Saltiño e arriba. Eso é. Despegamos. Eso, cada un ao seu ritmo. Aí, vamos, Noemi. Non hai dor. Seguimos. Nin dor nin frío, xa. Últimos segundos. A última. Vale, moi ben. Frío non pasei, quente quedei e escarallada rematei. Colocámonos en posición de cuadrupedia. Mans debaixo dos ombreiros, xeonllos separados en chura das cadeiras e imos alá, perna flexionada, sube unha e sube a outra. Activando o glúteo sempre.
Quen tiña frío nesta clase, oh? Todos, tiñámoslo todos, agora ninguén. Queredes a calefacción? No. Nada, de verdad. Estamos de estufa Ya nos estás. agora. 3, 2, 1. Vale, relaxamos atrás uns segundiños. Ai, Eu acabei de rengada. Mañá sí que vou ter maniotas por todos os sitios. Seguro, seguro. Posición de cuadrupedia. E collemos aire, subo, flexionando. Inhalo, exhalo. Eso, Mirado frente, espalda recta. Tres, 2, 1. Moi ben, e agora imos a pasar o escalador, deixamos o halter a un lado, colocámonos en posición de táboa, estiramos as pernas, collemos aire e imos alá. Eso é, levando os xeonllos cara as mans, mantendo ese corpo ben estirado. Eso é, vixiamos que ese cu non mire cara arriba, ni se nos baixa a pelve cara abaixo que nos pode dañar a zona lumbar, vale? Seguimos aí, eso é, últimos segundiños, ánimo. Vale, moi ben, relaxamos atrás uns segundiños. Eu o que vexo é que o profe vai subindo de nivel, pero así a uns pasos que parece que é o escalador el. Ben, xa que estamos abaixo, mans debaixo dos sombreiros, e collemos e comezamos a camiñar cas mans. Subimos cara arriba, eso é. E volvo doblando dende a cintura. Posición de inicio. Eso é, mantendo sempre os pés no chan, a punta dos pés no chan. Eso. E dende a cintura, vale? Estrella, ao baixar, non flexiones os xeonllos, vale? Dende a cintura, primeiro doblo dende a cintura e despois aquí, se non chego, vou apoiando, pero non xa de primeiras este exercicio, vale? Xa, a E ver, última, a ver se me saia. moi ben. E imos agora xa co último exercicio, vale? Pasou a clase nun volao. Eu sei a teoría, como se di, pero despois vou ao meu ritmo. Eu non sei facer o que fan eles, pero eles tampouco fan o que fago eu, Claro, é que, visto desde outro punto de vista, supoño que se lle mandan facer como fago eu, non lle sale igual. Último exercicio, moi bo traballo, chicos, veña. Nesta posición comezamos. Ahora Pé imos ca esquerdo dereita. e imos. Imos ca dereita ou ca esquerda? Coa esquerda, vale? Ca esquerda Vamos á outra vez. esquerda. Preparados, listos, vamos alá. Aí, sempre co cuiño cara atrás, sin poñernos de pé. Véndonos sempre a punta dos pés en caso de que miremos para baixo, se non miramos para a frente, cando teñamos dominada a posición. Aí. Seguimos, ánimo, veña, que é o último, Últimos segundiños. Activando o glúteo. 3, 2, 1. Moi ben, perfecto. Que estrelliña, ven. O glúteo activado, O pero glúteo non... activado. Ben, Ai. xa nesta posición imos a pasar os tiramentos, de acordo? Imos a coller aí arriba. Imos cara a un lado. Soltando aire. Imos cara a outro. Bueno, que tal a clase, chicos? Ben. Ben. intensita. Activámonos rápido, verdad? Non teño Imos forza nin cara para ao contestar. centro, collo aire aquí, soltamos, doblamos na cintura, deixamos cara o peso do corpo, imos cara ao lado, xuntamos as mans. Curta pero intensa, máis que intensa. A curta tampouco Curta foi. non sei, pero intensa. Cambiamos. Curta non sei, pero intensa foi. Non vos quixeres tanto. É deporte nacional. Ben, despaciño, cara ao centro, flexionamos un poquinho o xeonllo, vimos cara arriba, ahora agarramos atrás, abrimos ben o peito aí, elevando ben os brazos, manteño os brazos extendidos, aguantamos aí uns segundiños,
Moi ben, e por hoxe damos por finalizada a clase, unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Recorda manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, xentiña.